Nós, Xuntos por as Pontes, empezábamos un proceso complicado. Un proceso no que había desconfianzas iniciais. É un proceso no que cada un e cada unha de nós, aínda coñecéndonos, véndonos as caras, éramos fillos do noso pai e da nosa nai, con ideoloxías moi diversas, pero tiñamos claro que era o momento de apostar por crear un espazo de encontro, de apostar por asumir responsabilidades cidadás, de sentarnos, de mirarnos á cara e de poñer toda a carne no asador, e así o fixemos. Eso é o espírito que está detrás do proceso de En Marea. Un proceso que tamén foi complicado, pero por sorte estamos hoxe aquí todos xuntos, tal e como estamos nos nas Pontes. Este proceso de En Marea existe para que, por fin, a xente goberne este país. Estou tan ilusionada como podía estar cando con 18 anos fun votar por primeira vez, e eu, por primeira vez, votei nacionalismo. E considero que esta vez que vou votar En Marea, eu vou volver a votar nacionalismo. E estou tan ilusionada porque considero que temos listas feitas dun modo único neste país, cunhas primarias completamente limpas, cunhas primarias donde a xente que aparece nas listas é a xente que entre todos nos escollimos, e donde temos un candidato que é e vai ser o mellor presidente que este país podería ter. E por iso